Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo aquí na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato facendo as mellores receitas do país. Aínda non nos seguides? Moi mal. Tedes que seguirnos, @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que nos enviades e que cociñamos nós. Con quen? Con Xulio Mato e con Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Como estamos, Merchi? Estamos moi ben. Canto facía que non viñas? 2 semaniñas ou así? 2 semanas. Que Demasiado, mal, demasiado. Que malo pasei, Foron as 2 semanas máis duras da miña vida. Normal, normal. En serio, É que, a ver, Xulio sabe cociñar. Xa estamos. Pero non é como a ti, sabes? Non é exactamente igual. Só teño o pelo un pouquiño máis moreno. Claro. Ti que? Senón pode chamar a confusión. Co pelo. Bueno, que tal? Como estás? Que Moi pasa? ben. Que contaronme que estades namorados. Moito. Sí, pero cada un Chega da súa. a primavera. Cada un da súa, No, outro día regaleille que foi un Brócoli. brócoli gigantesco, Foi moi bonito. Regaleille así un brócoli e desprezoumo. No. Foi un pouco O que pasa é desprezo. que se diante a xente non me apuro. Deuche apuro. Claro. Bueno, non che vai dar apuro que vas cociñar hoxe. Señoras e señores, imos ver que nos trae Isabel Doroso. Ola, boas tardes, chamome Isabel, son da Gándara, do Concello de Oroso. Hoxe imos a facer unha receta de buñuelos de bacalao. Normalmente eu compro bacalao desalado e limpio ben. Despois, poño non cazo leite a quencer, agrégolle un dente de allo e mantequilla. Cando xa está a mantequilla derretida, vou agregando a fariña ca levadura. Cando xa se está facendo un pouco, as migas de bacalao cortada moi menodiña. Cando se integre todo ben, sacalo e poñelo a enfriar. E despois vanse freindo con bastante aceite nada da sartén. En miña casa tolean por eles. Home, non, Isabel da Gándara, en Oroso, que despois a xente queixese de que non digo a parroquia, eu digo tamén a parroquia, Ti de que parroquia és? De Rodeira. Bueno, de Coiro. Parroquia de Coiro. Parroquia de Coiro. E como é a túa parroquia, Xulio? Saídres. Saídres. A miña é Santa María de Arzúa. Sí. Para mí é San Juan. San Juan. San Juan de Saídres. Bueno, Isabel propón algo moi noso, pero tamén moi portugués. É moi portugués, non? Os bolos de vento, ou as chulas, os buñuelos en castelán. Que vas facer ti, queridísima Merchi? Bolos de vento, por Que va? suposto. Sí. En serio? Igual non os fago de bacallau. Igual os fago Home, doces. igual decidindo. Igual, antes de empezar, iba ben saber do que vas facer. Vou facelos doces. En serio? Bolos de vento, pero doces. Bueno, a verdade é que innovaches moito nestas 2 semanas, Si, sigue facendo Son doces moi de sobremesas. Semana Santa, son Sí. moi deste tempo e... Os de bacallau. E os outros tamén. Os doces tamén? Home, claro. Sí? Sí. Ah, non sabía. Bueno, Xulio, que? Vais a rimar a Portugal ou vais a rimar a Silleda? Sí, pero vou máis ao centro. Ao centro de que? De Portugal? Sí, de bacallau, con pouca variación sobre o que diga a invitada. Mais ou menos como di ela? Sí. Bueno, algún toquiño, pero xa che irei contando. Vas a asegurar, non? Claro. Últimamente, porque antes estaba el que innovaba moito, últimamente non innovas porque... Como que non innovo? Bueno, moito. Buah, seguido. No. Sí. No. Sí. No. Sí. Bueno, pois veña. Vamos cociñar hoxe bolos de vento, no Voltas co Prato, marchamos con don Xulio Mato. Veña, vamos alá. A ver, Bueno, Xulio. vamos a ver. Eu vou empezar por facer a miña base, vale? Perfecto. Vou facer un bacallau encebolado. Entón, Oh, que que necesito? Un poquinho de aceite, bacallau e cebola, Bueno, vale? non me digas. Sí, mira, entón vamos a botar. Oxe, ademais, collín o coitelo a Begoña. Ostras, pois como se entere... Como se entere, vamos ter problemas. Pero no non se programa. entera que ten moito traballo Sí lá. que se entere, porque eu non sei como fai, pero ve todos os programas, Bueno, pois Non sei se os fai ve o que despois ten. na web ou algo, pero... Fai o que ten que facer. Sí, sí, pero veos todos, A min ás veces dame medo, porque cando falamos dela despois digo que dixeches ti no programa de min? E claro, dame un pouco de respeto, sabes? Sí, non bueno, dache un non se respetazo. pode dicir nada nin na televisión da Bueno, xente. mira, que se non te enrollas, despois non che podo contar as cousas. Contame. Mira. Hasta me cago pinga, mira como me pongo. Veña, picas o picamos allo. Picamos o allo, Moi ben. prendemos o lume. Eso é importante, Vale. prender o lume. E mira, eu teño aí un par de lomos de bacallau desalado, Vale. Pero pode ser lombo de bacallau desalado, pode ser migas, pode ser o que que queiramos, queires. ou pode ser outro peixe que non sexa bacalao, porque podemos facer o mismo con pescada, co que queiramos, vale? Despois, xa que- importante, ceboliñas. Cebola, cortámola así nunha juliana finiña. Ajá. Mira como vai, vai na ya. Mira, fixados, Sí, fixados. eso que mitados tajos. Fallas, sí, sí. Pero No, talas, ben, queda moi rica coa cebola, sabes por qué? Porque vai dar jugosidade, Ajá. vai suavizar un poquinho o bacallau tamén, e despois má. toparnos así esta cebolinha salteada no medio
no medio da masa, pois a mí gusta moito. Entón, Moi ben, pois a xente que está na casa xa sabe que pode chamar ao Voltas co Prato 664-483-449, o teléfono do programa. Chamade, comentade se facedes bolos de vento ou chulas. Queremos saber como son as vosas receitas, porque igual son distintas dependendo da casa, non? Tamén, se ven que Cañota se trabuca moito, poden chamar para Poden queixarse chamar tamén. Podedes vos queixar se Cañota se trabuca moito ou se pensades que Xulio en realidade non sabe cociñar. Tamén podedes chamar ao teléfono do programa e recordade... O teu está demostrado, o meu ainda non. E recordade, sí, que moitas veces perdes. Sí, pero non porque cociña mal. Ah, bueno, vale. E recordade que repartimos os cartiños 50 euros dunha vez, 50 de outra. Aí está, moi ben. Entón, moita cebola, non? Para que reduzca. Porque isto, bueno, vai nos quedar... En nada. En casi nada. Entón vamos a botar un chisco de sal, porque o bacallau eu proveino. Normalmente, para saber se está salgado ou non, o que facemos é probamos no centro do bacallau. A ver, como faces? Espera, truco do Voltas co Prato, a ver. Podemos cortar un teciño no centro do bacallau, que onde menos lle vai chegar a sal, cortamos unha lasquiña fina e probámola así. Así para dentro. Claro, entón este está bastante desalgado, entón vamos a botar aí un poquinho de sal para axudar o pochao. Que ademais axuda a que poche a cebola, non? Axuda a que sude, esta é brava ademais. É brava, está che picando, a mí non moito. No, a ti non, porque non te arrimas, pero... A ti sí, oh. Sí. Como te emocionas cada vez que te pejas a min, eh? Sí. De verdad que dá gusto, eh? Sí. Verdad, non pasa. Mira, sí que está chorando. Mira pai. Sí que está chorando, eh? O sea, que é certo que... Está pasando mal. Pero vamos a separar un pouco, que... Está pasando mal, Merchi. Tedes que controlarvos un pouco. Está un pouco sobón, pero eu emociono. Pero é que se emociona, normal. Ven comigo, anda, deixa... Vai con Merchi, anda. Marcho con Merchi, veña, vamos a deixar aquí a Xulio. Xulio, ti vai te recuperando da miña presenza imponente. Veña, vai te recuperando. Xa te boto de menos, mira. Merchi, xa ves que nestas 2 semanas... Que moito cambiaron as cousas. Sí, avanzou moito a relación que temos Xulio máis eu. Xa miro, está me dando un pouquiño de medo. Veña, contame, porque ti vas facer bolos de vento, pero doces. Sí, temnos quentando 180 mililitros de leite enteiro, puxémoslle tamén un pauciño de canela, hai por aí 2 anaquiños de cachiños de limón. Ai, que raro ti aromatizando, eh? Sí, cousa hoxe deuseme por aí hoxe. Sí, deuseme por aí hoxe, ves? E botaches tamén manteiga, pode ser ou non? Sí, leva 75 gramos de manteiga, leva 30 gramos de azúcar e tamén un chisquiño de sal. Vale. Agora, afastamos do lume. O sea, non ferve. Ferveu un pouquiño, pero non pasa nada. Non o vin, pero bueno, ferveu un pouquiño, sí. Sacamos do lume e botamos dunha vez esta fariña que está tamizada. Peneirada, non? Sí. Vale. E damos aí voltiñas, vale? Vale. Estos son a mesma... Con esta masa fanse todos os bolos de vento, é a masa chu, esa masa que cando frites ou cando metes no forno, despois hincha e queda o buraquiño do medio para rechear co que queiras. E aí a fariña que tes peneirada, o importante a hora de remover é que non che queden grumiños, non, de fariña. Hai que remexer ben e despois hai que volver outra vez ao lume, porque ten que despegarse ben das paredes, vale? Ten que estar duro que lle estás dando con xenio, eh? No, eso é porque non quero... Que non queres que... Que se pegue. Quero que evapore un pouquiño máis, que seque un pouco a masa. Vale. Mira que bonitiña queda, ves? O sea, basicamente queres que se coza a fariña, que se cocine. Sí. Ese é o resumo. Dios, como vou aprendendo, e despois é que... Porque así é como sabe rico, se a fariña está en cru, pois non queda rica. Vale. Damoslle voltiñas, sabes que agora é unha masa que se despegou das paredes, e agora é o momento de engadirlle os ovos. Está guai porque ti non fas nada do que pretende Isabel. Sí? Non. Fas solo o nome, un bolo de vento. Bolos de vento. Pero despois non lle fas caso nada a ela. Quer decir... Sí, fai bolos de vento, fai, sí. Non fai bolos de vento. Son bolos de vento, pero son bolos de vento doces. Xa, pero non son con bacallao. Pero de primeiro bolos de vento de bacallao, de segundo bolos de vento doces. Bueno, esa é unha boa idea, porque vamos ter un principal e unha sobremesa hoxe no programa. Programa especial para estas datas. Pois mira, xa que estamos falando da convidada, eu quero que veña e que lle diga 4 cousas aquí a nosa queridísima Merchi Rodal. Que pase, por favor, Isabel Doroso, un aplauso para ela. Hola. Hola, Isabel. Hola. Que tal, como estás? Ben. Bótate para adiante aquí conmigo, para que nos vexan ben na casa, que nos vexan ali. Como estás? Ben todo? Non pedín permiso na casa para vir, non sei. Estás de broma? Non. Pois agora xa te están vendo. É tarde. Queres saudar a alguén antes de que volvas a casa e che boten a bronca?
As compañeiras. Por aí, aí. No, os de aí nada. No, Os de xa, aquí. pero a cámara é ese. Sí. Vale, non quere mirar á cámara, non Non creo que me coñezan, o sea, non hai peligro. Daránse conta. A ver, vamos ver que nos contan os cociñeiros por que te pedías bolos de vento. E Merchi... No, Como non? perdón. Perdón? Buñuelos de bacallao. Vale, puñales de bacallao, un galego, Eso bolos non de son vento. bolos de vento. Son bolos de vento? Se son de bacalao, non son de vento. Bueno, Isabel, vale, tes razón. Puñales en castelán, bolos de vento. Ou chulas, non? Tamén se di. Tamén. Creo que se di chulas tamén. Vamos ver o de Merchi, veña, vente por aquí. A ver, Merchi. A min dixérame bolos de vento, eu fago bolos de vento. Xa, pero o bacallao onde está? Non hai bacallao. Ah. Son doces. Bien, Como que bien? claro. Como claro. que- Así probo os de bacalao e os de vento. Ves? Que che dicen? Que son de vento os dous, Isabel. No, eu fago Bueno, buñuelos, os que eu levan fago buñuelos. bacalao non levan vento. Vale. E dalle. Enganchou o chiste e xa non solta, Xa non solta. Vale, entón, contanos aí como lle daste. Que pasa? Empecei facendo a masa, botando dunha vez a fariña sobre o leite, escaldándoa, e agora estou botando os ovos de un en un. Sí. Cando o ovo está ben integrado na masa, Sí. boto o seguinte. Dalle moitísima cremosidade á masa, non? Porque a masa estaba como seca, non se Sí. pegaba nin ás paredes. E agora de dalle así repente volve a ser, sí. Unha outra textura vez. completamente distinta, Dios parece. mío, como E se con nota cada que sabe ovo, máis. cociñar. Tádela escoitando, di Isabel. Dios mío, como se nota que sabe cociñar. Ah, que sí? Notase, Moitas grazas. Sí. Eu non lle digo Que moito porque riquiña. despois vanse arriba. Subes a parra. É así, pero bueno. Vale, entón, de que van ir recheos os teus bolos de vento doces? Dunha crema diplomática. Uf, Como? Unha crema diplomática é unha crema que mistura a nata e a crema, A pasteleira, a sí. crema pasteleira, en proporcións poden ser un poquinho máis de crema, un poquinho máis de nata ou metade. Como se di, diplomática. Fran, que pouco entendes de cociña. Diplomática é mitad. No, diplomática, digo eu porque é. Queda ben con todos. No, Isabel, diplomática, vouche dicir eu porque é. É porque se inventou nunha embaixada. Que non é coña. Estudiache. É verdad, que se inventou nunha embaixada. Claro, ou non? eu ese día esa clase non fun. Non fuche, espera que é verdad. É verdad, é Ves? verdade. Entón é como unha crema, parece moi elegante, non? Sí. De nome, despois é unha crema normal. No, o sea, normal non é das cremas habituais, sabes? Vale. Normalmente comes ou crema pasteleira ou comes nata. Pero que podes Esta facer? mestura. Moitas veces fas un pastel, utilizas as dúas, quedache un poquinho de cada e aproveitas para facer uns bolos de vento recheos de crema diplomática. Gústame a crema diplomática, estou contigo a tope. Vamos ver o de Xulio, que non leva crema diplomática. Pero aquí seguramente sea Xulio diplomático. Sí, hemos Sí, sido bueno, diplomáticos porque vamos. vamos a hacer ¿A que buñuelos sí? de bacallao, ¿ves? Muy bien. ¿Cómo lo ves? Ves? Moi bien. Tal cual o que ti querías. Ves como Mira. está xa ganando puntos, Incorporei un pouquiño máis de cebola da receta, porque a mí gusta moito que vayan cebolado, e botei unhas uviñas pasas, porque todos sabemos que casa moi ben a pasa co bacallao. que tal te levas? Olfato moi ben, Sí, porque ahora marchou yo Gramura, que fixeronme chorar, estas. Eso fun eu. Ese era Fran. Aí está. Sí. Eu vi aí desde atrás que eu creo que era Oi, Fran. ches, Isabel, que che parece o das uvas pasas? Tías de uvas pasas ou non? Mira que lles quito. Eso, no, están ben, Vale. deixo. Hai que innovarse. Sí, porque... A ver, innovar, meter yo Innovar. bacallao, uvas pasas, A ver, o que se di innovar, A ver, a empanada que leva a de bacallao. uvas moi. pasas, pero eso non é unha innovación. Bueno, pero nos buñuelos sí. Pero, Vale. Vale, ti, perfecto. o pouco que faz é crítico demais, Sí, bueno. O que me parece é que é un pouco xulier, Isabel. No, non te Sí, eu penso que sí. Voulle preguntar, a ver, Isabel. Ten que demostrar o sueldo, creo. Isabel, dalle igual o que lle diga. Isabel, tesme que decir cal che gusta máis das dúas, de momento. Hai de momento as dúas. Sí. Hombre, isto mentre non se cata non se pode opinar. Bueno, por nada, mira, vai-te a jochar ali na silla dos sufridores, na cadeira, porque te van ver desde a casa. E Non despois, importa. dache igual. Non é tío que non queres é que che saque protagonismo, non? É que claro, é que estou no pasando fatal aquí contigo, Isabel, de verdad. Un aplauso para Isabel que está con nós, coxe, dende Oroso. Un aplauso. Ali. Que maravilla, Que maravilla. A min gusta moito cando ven xente que é faladora, sabes? Home, claro. Porque falar máis que a min é difícil. Pero Sí. Isabel sí que fala, Sí. Isabel fala. Bueno, vamos a ir a Tabaralla, ali está Pilar. Pilar, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Que tal por aí? Como andáis? Que voltas co plato? Sí, pero digo que como estás ti? Ai, eu moi ben, de momento. Estás ben? Que tal tempo tedes sí. por aí, por Baralla? Ben, un pouco de vento, pero temos sol. Bueno, nós Ben. facemos bolos de vento tamén aquí, No, xa o veis, xa. No,
no programa. Facendo bolos de vento. A ver, Pilar, dime cal che ten mellor aspecto, os que está facendo Xulio que son con bacallao ou os doces que está facendo Merchi Rodal? Pois mira, os de Xulio gustanme moito. Porque Ai, sí. é que como me gusta tanto o bacalhau... Gracias, pois, Pilar. O sea, que ti tamén vas con Xulio hoxe. Sí, hoxe vome con Xulio. Bueno, Xa que o castiguei outro día, hoxe toca aí. ves? Bueno, pues gracias, Que Pilar Pilar. estuvo outro día aquí no programa e, claro, castigoume. castigoute un pouquiño, non pasa nada. Bueno, Pilar... Pero foi un castigo suave, foi un castigo suave. Sí, foi un castigo suave, é certo. Mándoche un bico enorme e xa sabes que podes volver por aquí cando queiras, vale? Vale, igualmente, igualmente. Veña, un bico. A disfrutar, Chao, Hala, chao, chao. Vamos ver a masa de Xulio que está aquí traballando. Está lle dando un pouco de voltas ao bacallao. Mira, eu A ver. fago un poquinho diferente ao que fai a convidada. Entón eu mesturei a fariña co lévedo. Non lle vou botar sal, porque xa lle vai aportar o bacallao. E agora botelle auga. A túa Aproximadamente o doble da proporción de líquido que de Xa, fariña, vale? a túa ainda así é moito máis líquida que a de Merchi. Sí, é moito máis líquida. Sí. E agora ainda lle vou botar 3 ovos. Carai, Vale? non un nin dous, tres. Tres. Ovos. E se che sale un con Mira, leva. xema dobre, que pasa? Pois entón teño que quitar un. Ah, pois a ver Pois xa como teríamos faz. 4. A ver, dalle aí. Ahora mesturámoslo ben. Ala. Se Oh, integre esto todo e despois vamos a engadir eso. Buah, esto Mitad recende aproximadamente, moi- porque paséme un pouquiño ca Arrecende cantidade. moitísimo, o sea, arrecende Sí, a ver, super verdad. ben, E con esto, mira, Esto arrecende mismo moi ben, Fas esto cunha empanada, cunha empanadilla. Bueno, se o queres comer así xa podes. Tamén, claro. Unha vez que o comes, o Unha sea, que o faz, tostada. unha tosta. Sí, sí, a verdade é que Home, claro. está moi ben, Xulio Mato. Está todo inventado. Está todo inventado. Mira, ahora está Sí, bastante líquido, entón vou corregir un pouquiño a fariña. Ajá. Vale, vale. Fariña e remexemos hasta que non queden grumos. Vale, pois voute deixar aí remexendo, voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre os bolos de vento, porque procesións, pasos e bacallao. Moito bacallao, son algunhas das estampas que veremos nesta Semana Santa. A Coresma non se entende sen este peixe que tanto admite pratos de culler como preparacións ao forno ou os famosísimos bolos de vento, ou chulas, que prepara hoxe Xulio. Ollo, que na Escola da Cociña Chulesca hai moitas versións. Algúnas receitas empregan lévedos, pero outras levan burbulla incorporada. E por iso atopamos masas elaboradas con auga, con gas ou con cervexa. E co bacallao, pois, outro tanto do mesmo. Hai bolos de vento feitos con migas, outros que cociñan previamente o peixe, e mesmo hai quen prepara tipo brandada. Eu animo-vos a caer no profundo pozo das tradicións, deixadevos afogar polas receitas de sempre, as comidas en familia e as festas de gardar. En Galicia, calquera excusa é boa para pasalo ben. E sabedes que ademais tedes sempre as receitas penduradas en @voltascoprato no noso Instagram, TikTok, Facebook. Seguídenos porque cada día somos máis Platters Merchi Rodal. E ti que faz? Porque aquí, menos bacallao, Fago bolos de vento, teño a intención Sí. de que estean moi ricos. ti biches que eu lle estaba contando a Galicia cousas sobre o bacallao. Non? Sí. Xulio está facendo cousas do bacallao. Non? Como se titulaba a receita? Bolos de vento. Correcto, Pois eu vale. vou facer unha lambetada de bolos de vento. Neso tes razón, Por certo, Vou mañá marcho a Portugal, Vou botar a fin de semana a Portugal, agora xa me entrou as ganas de comer ali tamén bacallao. Comerás bacallao, É claro. verdad, Claro. é verdad, teño ganas. E de bailar en portugués, que me encanta tamén. Bailar No en hotel portugués. veñen moitos portugueses e Sí? lles encanta esta lambetada, sí. Claro, porque en Portugal comen o meu. En Portugal comemos de Xulio, día outra. Vale, dalle aí. Aí vamos. Vale, a ver, eu quero saber que truquiños tes ou como se cociñan estes bolos de vento que estás facendo ti doces. Ten que estar, o aceite ten que estar quentiño. Non ten que estar a ferver, pero ten que estar quente. Xa, Se todo vai ben, deberían ir dándose a volta eles solos. A medida que van hinchando, van facendo ese vacío no interior e van dándose a volta, así como se se estiveran entón bañando. claro, entón xa se van fritindo eles, non? Ás veces hai que axudalos un pouquiño, Xa. así coa espátula. Sí. Outras veces non. Vale, pero en xeralmente xa se van cociñando eles. Está guai, Está guai que se vayan E cociñando. puxenlle un Menos pouquiño de traballo, limón son para para aromatizar. É verdad. Aromatiza o aceite, é certo que lle botou aí limón, un pouquiño de limón ao aceite. E E agora nótaselle moito o cando aromatizas o aceite. Sabe, sí, moitísimo. Sobre todo de xirasol, non máis que o de oliva. O de xirasol ten menos sabor, Claro. entón anótase máis, pero no de oliva moitas veces que non queres darlle pois, o sabor á oliva, neutralizas co limón, coa Vale, laranxa. Vale.
Bueno, por aquí tes derretendo chocolate, Sí, non? porque despois vamos a adornalos. Pois vamos con Xulio Mato, que creo que ten máis cousiñas que contarnos aquí. Sí, eu xa estou Estás empezando a tamén ti partir tamén. cos bolos. Claro. Amigo, pero ti xa mesturaches todo. Claro, xa me botei. Claro, Xulio, atención, porque Xulio xa mesturou o bacallao, Claro. o amoado non, Eso, xa mete todo a fritir. Que xa empeza a fretir todo, claro. Vale, vale. Dios, competición de bolos de vento aquí en directo na Televisión de Galicia. Quen fará o mellor bolo de vento? Queden aquí, no voltas co prato. Ímolo saber nos minutiños. Dios. E nada, vamos lle dando. Oh, que tensión, que tensión. Vamos facer a pregunta de concurso, Xulio, porque creo que podemos repartir 50 euriños. Moi Estás ben, preparado? estou. Veña, con que peixe cociña hoxe, Xulio, os seus bolos de vento? Con bacallao. Estás seguro de que é con bacallao? Con bacallao. Con que peixe cociña hoxe, Xulio, os seus bolos de vento? Con bacallao. 664 4834 9, teléfono da Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Chamade. Veña. Bueno, mira, ves, xa Hola. van empezando a Hola. coller cor. Ti tes algún truco para fritilos ou... No, porque esta non é a masa como a de Merchi, que non ti sí que lle tes Non que é dar a unha volta. masa de Hai que dar a vento. volta. E aparte, mira, ves, incluso conseguimos trociños de cebola Sí, sí, sí. con ese rebozado. Como mola. Mola un montón. Sí, sí, sí. Isto é un bolo de vento gañador. Gañador, gañador. Creo que vamos... Creo que vamos a repartir cartiños. Creo que Mari Carmen... Bacallao. A ver, como? Bacallao. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Desde Santiago, non? Sí, efectivamente, desde Santiago. A ver, gustan os bolos de vento ou non? A ti? Encántanme. Encantan os bolos de vento. Bueno, pois seguramente saibas a resposta da pregunta que vamos facer, non? Entendo. Seguro. Bueno, pues vamos alá. Con que peixe cociña hoxe Xulio os seus bolos de vento? Con bacallao. Va, sabío, Sabío. Moi ben, Mari Carmen, dis que che gusta e que che encanta o bacallao, pero a min gustaríame saber quen crees que vai gañar dos dous. Pois está a cousa moi complicada, pero a min os de bacallao encantanme, o sea que eu daríalle a Xulio. Outro mini punto Moitas para gracias. Xuli, Como está Esto no Xuli, vale, esto no vale. Como está? Moitas gracias. Estás arrasando hoxe, Estou encantado. Está encantado. Bueno, Mari Carmen, mandoche un bico xigantesco, grazas por chamar e felicidades polos 50 euros. Igualmente a vos. Chao, chao. Gracias polo programa. Chao, moitas gracias, Chao. gracias. Chao, chao. Déxete Estes aquí, porque primeiros- xa eres gañador anticipado, xa, de Sí, momento. bueno, aí é cando, despois é cando caio, Claro, sí. que- Vamos a deixar aquí. Pero mira Xuli. que bonitos, Son preciosos, con... son preciosos. Es Pero súper sincero. bolos exactamente non son. No, son bolos de vento. No, pero, o sea, forma de bolo non teñen. Pero vamos a ver, ti, a min verme Queres ver bolos? normal Sí, ou verme... Quero ver bolos, vamos ver os Mira, bolos de mira, Merchi. bolos. Merchi, Aquí que bolos bolos. máis bonitos, Ai, queimadiños, mira Sí, que ben. un pouco queimados, pero que bonitos, Na tele sempre parecen máis morenos do que están en realidade. No, están tostados, Merchi. Están tostados, Están. claro. Claro, claro. Están queimados. Bueno, non vou dicir queimados. Queríaos así. Tan cruxentes. Eu quería os así. Tan crocantes. Facede o que de todo. queirades. Sí, vale. Son bolos ou non son bolos? Son bolos. Veña, Bueno, vamos pues alá. imos- Entón, que vas facer agora? Rechear os Enchelos, partilos non? pola metade e poñerlles a cremiña. Se mesturei metade de crema pasteleira, metade de Ajá, nata. moi ben. En esa manga pasteleira tes a túa famosa Crema diplomática. crema diplomática. A ver. Cuidado, Un dedo. A ver. Vamos probar a crema diplomática. Parece que me vou lavar os dentes. Vou probar a Azúcar, crema crema diplomática. pasteleira, nata... Queima. Está boa, Está moi rica, moi rica. Está moi rica porque sabe como a crema, pero ao mesmo tempo ten a textura da nata, sabes? É unha cousa así bastante curiosa. Está moi rica. A que podo gañar? Podes gañar, claro que podes gañar. Mira, Eu non pero- dixen que non Que podes gañar. diplomático. De feito, vou te dicir unha cousa. Extrañaríame que por unha vez na vida gañase Xulio. Entendes? É así. Ábrelos a metade e énchelos a volvelos tapar. Sí. E miras que Que ten guai. o buraquiño. Quedou o buraquiño no medio para Ajá. poñerlle a crema, vale? Vale, pois quero ver como enches un, veña, antes de Veña. marchar con Xulio ou co público. Hola. Aí. Que Tapamos. guai. Que bonito, Imos a poñer incluso un pouquiño de chocolate. Pasa. Oh, gústame. A ver. Así. Mira, se me empeza a temblar a man. Bueno, empeza no, tembla chiqui mi má, Non é que empece. Pero está guai porque parece que yo estás botando, sabes? Sí, este Vaya así, efecto tamén vaya así, claro, é é o efecto buscado. de toulle así botando, toulle Efecto botando. buscado. E ahora Exactamente. blanco. Moi ben, é un pouquillo de chocolate branco para rematar. Vou marchar co público Vale. porque está un pouco nerviosa Merchi. Hai que deixala ao seu ritmo. Hai que deixala. Mira. Estás ben? Estás ben, Merchi? Que sí. Vale, marcho co público da Voltas co Prato a ver que nos di a nosa convidada de hoxe.
Isabel da Gándara. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Isabel? Ven. Sentada. Está chistosa, Isabel, Está para ver hoxe. Está chistosa, A ver, Isabel, ¿cómo estás? Contame. Ben. Ben. Sí, está lo pasando ben? Sí. Bueno, nos encantados de que estés aquí no programa. Moi bien. Propoñes os bolos de vento, Xulio fixoche un pouco de caso, ela non sei despois de ver o programa se tes algunha idea do que pode gañar. Teño complicado, Sí? porque Xulio fixo a receta que eu mandei, pero botoulle demasiada cebola. Pouco bacalao e demasiada cebola. A ver, teño complicado. Eu sei que me van gustar máis os de Merche. Pero... Xa o sabes previamente. No, pero é que agora van decir, claro, as feministas... No, hai que ser realistas. Bueno, porque o día ela así, ela métese nos xardíns, ela porque así, pero ainda así querémola. E vamos dar un aplauso por vir hoxe ao programa. Un aplauso para Isabel. Que digna de querer. Sí, é digna de querer, sí. Non ten abuela. Ala. Ai, Dios mío, Xulio. Xulio, así que... Xa le vei nos dentes Di ahora, Isabel, ves? claro, di Isabel que ao mellor que lle gusta máis o de Merchi, No, dixo que lle iba a gustar máis. Ya, vale, directamente. Non dixo o millor. Xa estás para empratar, non? Sí. Pois veña, quero ver como emprates. Vale. Vamos alá. Vamos a meter un pouco de presión. Vamos, Xulio. No, Vamos, Xulio, veña, vamos. eso Movimento. Non chegamos, Non chegamos, veña, va. Eso es. Pon unha cama, pon unha base. No, voy a poñer aquí. A ver. Ti que es? Que? Cambiamos de programa de repente? ou? Sí, un pouco máis de caña. Mira, isto é unha mayonesa un poquinho picante que vou poñer aparte Sí. por se quere tantear, vale? Vale. Alrededor. Unha mayonesa un pouco picante por Eso. se a quere tantear. Claro, Vale. porque como non sei se ela é de picante ou non, Mira que bonito, alrededor. queda bonito, vamos ir colocando. Queda moi bonito. Sacamos estes outros que son un poquinho máis bolos. Bolos de vento, que son moi da Semana Santa, estas datas que comezan agora. Iso sí, moi bolo non son. Son tal. O que pasa que Marcho con Merchi. Adiós, ti queda aí co teu, veña, ala. Hola, Merchi. Que Hola. bolos tan bonitos, Merchi. Gracias, cañotas. Son redondos, como os bolos. Son ricos, son Son redondos, boliños. como os bolos, E agora vamos a poñer un poquinho de azúcar moído por Vale. riba. Vale, mira, qué maravilla. Qué maravilla. Vale. Bueno, pois temos que chamar a nosa convidada, que veña, por favor, Isabel, damoslle un aplauso forte, que veña, que é o momento de probar. Un aplauso para ela. Ve por aquí. Nervios, tensión, ponte aquí, Isabel. Ta-ta-ta-chan. Ta-ta-ta-chan. Xa posa música ti tamén. Ponte máis para aquí, máis para aquí. vou girar porque eses están máis Vale. quentes. Queridísima Isabel, tens que ir probando. Agora, Isabel da Gándara, en Oroso. É moi rápido. Sí, home, mellor rápido que lento. Xulio, cales son os máis fríos para non me queimar? Deberían ser estes, por iso dixei. Vale, gracias. Veña, sen prisa pero sen pausa, porque temos que darlle paso aos da Hora Galega. Veña, vamos polos 50 euros. De que están recheos os bolos de vento de Merchi? Da crema diplomática. Ai, verdad! A crema diplomática. 664-483-419, chamade a voltas co prato. 50 euros en xogo, De que están recheos os De bolos de vento? crema diplomática. Xa o di antes de que remate. Aí están os bolos de Merchi. Moi bonitos, moito coloridos. Sí, dalle. E, mentras tanto, repartimos cartiños. Hola, Cristina, que tal? Boa tarde. Non importa. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Creo que estamos chamando a Noia, non? Sí, a noia. Moi ben, Cristina, pois contanos por 50 euros de que están recheos os bolos de vento de Merchi. De crema diplomática. 50 euros que marchan, aí están. Para Noia, para Cristina. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas por chamar. Gracias a Veña, vos. un bico grande. Chao. Igual. Chao. Vamos alá. Isabel, da Gándara, en Oroso. Despois de probar os dous e de falar polos cóbados no programa, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Sinto na alma, pero ten que ser Merche. Merchi Rodal! Aí está. Moi merecido, Moi merecido Merchi Rodal, porque apostaches polos bolos de vento doces, eu non confiaba, pero ao final aí está, Moi ben. Moitísimas gracias, Isabel. Pasáchelo ben? Sí, moi ben. Nos encantados. Podes quedar comendo. Señoras, señores, nós marchamos, deixamos a Isabel comendo, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. En donde? Na Galega. Chao. Ata mañá.